si queréis algún detalle concreto, pues, si lo queréis. Todos, pois, a vosa disponibilidade, algúns dos que non poden estar hoxe conectados, pois, xa non conscientes de que a volta ás aulas, veixo que a xente asinte, damos entón por aprobada. O segundo punto do orden nas interaccións sociales, pois, vinculadas á Navidad, non? É dicir, registrar De manera adecuada, pues ahora hay que ser aún más insistentes, ¿no? Porque realmente las... Sí, buenos días a todos, consejero. Oye, perdona. Tenemos claro que la transmisión está controlada, pero fuera sí que estamos pensando en las Navidades, las vísperas de las Navidades, Reyes, etc. É unha situación difícil, complicada, hai que estar alerta. Bueno, en outubro tamén se incrementou notablemente os ámbitos sociais e familiares, que para ello o incremento... Iniciamos o segundo trimestre do curso, reanudamos os traballos co Comité Educativo, temos un objetivo, que os espacios educativos sexan espacios seguros. Estamos vendo nestes primeiros días de curso que hai un repunte dos casos afectados por COVID, que son fundamentalmente resultados das interaccións sociais que hubo na Navidade, e vamos a seguir traballando para que os espacios educativos non sexan lugares de transmisión do virus, e seguimos desenvolvendo accións e informando accións e planificando accións co Comité Educativo. Por exemplo, hoxe vamos informar do reparto de mascarillas ao profesorado para que poidan desenvolver o seu traballo nunhas condicións de seguridade sen ningún tipo de problema. En definitiva, comenzamos un novo trimestre onde desexamos querer manter a liña que estuvemos a desenvolver nos últimos meses de seguridade nos centros educativos e volver a dar as gracias á comunidade, ao profesorado, ás familias, aos equipos directivos, aos alumnos, por o gran comportamento que tiveron no pasado trimestre, e dicir que non debemos baixar a guardia, debemos seguir traballando con moita prudencia, con moita responsabilidade, e agradecer o grandísimo esforzo que está a levar a cabo e está a facer o conxunto da comunidade educativa.